Seguimos intentando cumplimentar o incremento de modernización da rede da sanidade pública, neste caso de un novo centro de saúde. Autorizamos a licitación do centro de saúde da Valenzá no concello de Bárbadas en Ourense. Un investimento de 3 millóns e medio de euros que supón un novo centro de saúde para 8.500 cidadáns preto da cidade de Ourense, no concello de Bárbadas.